Ola, son Irene Mareque e hoxe vou facer un book trailer do libro Iridium de Francisco Castro. Este libro vai dunha rapaza de primeiro de bacharelato chamada Iris. Ela sufriu un terrible accidente no que un coche a levou por diante. Antes deste accidente tiña un mozo chamado Checho. E a súa vida era moi distinta, xa que despois de pasar 7 meses en coma, todo cambiaría. Na súa recuperación ocorreron moitas cousas e para sabelas recoméndoche ler o libro. Hai moitas outras personaxes moi importantes, como por exemplo Ruth, a súa mellor amiga, ou Mario, que é a miña personaxe preferida. Agora falareivos un pouco do autor. Francisco Castro é un escritor nado no 1966 en Vigo. Ademais de escribir, tamén foi profesor de filosofía, editor e agora tamén é o director xeral da editorial Galaxia. Ten moitos outros libros recoñecidos, como por exemplo Chamademe Sinbad, A canción do náufrago, Tes atas 10, etc. Tamén recibiu moitos premios, como o Lueiro Rei, o Blanco Amor, o Manuel García Barras, etc. Ata aquí o meu book trailer.